Escollín O camiño do vento, un libro póstumo de poesía que, pese ás terribles circunstancias que sufriu a autora, transmite mensaxes solidarias e de amor. Sesé Mateo foi asesinada pola súa exparella no ano 2017. E a historia que ten detrás e a vida que viviu merece moito a pena. Ademais, esta edición implicou a moitísima xente que axudou a recordala do xeito que merece. Nestes tempos está moi ben lembrar alguén que nos seus momentos máis duros buscou a cultura como válvula de escape, que no fondo é para o que nos debe servir sempre e agora máis que nunca. Quero enviar unha mensaxe ás editoriais, ás librarías, ás autoras e autores de apoio decidido por parte do Concello de Santiago neste momento tan difícil. Nos estamos a traballar nunha serie de medidas que nos próximos días pois presentaremos.